loitando polas pensións, a sanidade en pé, o ensino alzado. Levamos tempo ollando como se goberna de costas a xente, para aqueles que reclaman o recorte no sistema de pensións, pero que para sí se autootorgan xubilacións millonarias. Vós decidides, En Marea está con vós. En Marea, témolo claro, defendemos a xente do pobo, sempre a favor do noso pobo, sempre a favor de Galicia, e que se hai uns orzamentos non imos permitir recortes. Queremos un Senado máis feminista. En Marea aposta pola representación feminina na súa candidatura. Nós queremos un Senado e un Congreso con maiorías que respondan aos principios da xustiza social. Cando as fake news se dan en Galicia normalmente son fake ho, porque son promesas electorais falsas, como foron durante todos estes anos. O Partido Popular, cando Rajoy gobernaba, tuvo a oportunidade de incluir o corredor atlántico ferroviario, partindo de Galicia, partindo de Monforte, vamos a ser claros e claras, na rede europea, e non o fixeron. Non o fixeron. A primeira forza política que levou a Unión Europea a necesidade de que Galicia quedase incluída dentro do corredor atlántico ferroviario foi En Marea. Foi En Marea por medio deste voceiro que vos fala e por medio da eurodiputada Lidia Senra e de Alexandra Fernández, que nos reunimos coa Eurocomisaria de Transportes e lle explicamos con un mapa diante, dicimoslle, como pode ser que o corredor atlántico ferroviario atlántico non pase por ninguna provincia, ninguna comunidade autónoma atlántica. Polas infraestructuras e pola sanidade, para que o sur de Lugo teña un eixo de servizos, comercio e desenvolvemento que articule a zona. Imos a Madrid a defender os servizos, o transporte e o medio ambiente como forza de riqueza de Monforte e da súa comarca. Lugo é a nosa casa, Galicia é a nosa casa e ímola a defender alá a donde faga falta. Nós somos En Marea e estamos aquí para defender a nosa casa. Moitas gracias. Onte veu tamén el Másters del Universo, Pablo Casado. E entonces onte veu a darnos unha clase magistral, unha masterclass en Boca Chacra. Pois aquí o Máster del Universo dixo que si gobernaba, que crearía un ministerio tendo en conta todas as medidas demográficas de Feijóo que sei que eran moi buenas para fomentar a natalidade. O en bocazas ou en un indocumentado. Desde que goberna Núñez Feijóo en Galicia, emprenderon un camiño de migración 200.000 mozos e mozas menores de 35 anos nos últimos 10 anos. Estas son as políticas que quere implementar Pablo Casado no Estado español. Temos o índice de natalidade máis baixo de Europa e o segundo máis baixo do mundo, despois de Xapón. Desde que Núñez Feijóo goberna a Xunta de Galicia, hai 68.000 persoas menos traballando en Galicia.